Vayamos a peu sobre rodas, as normas de circulación viaria serven para garantir a nosa seguridade. Durante esta semana, os alumnos do Julia Becerra están entrando en contacto co mundo da condución segura porque na estrada todos estamos conectados. A través dun completo circuito de rúas con rotondas, semáforos e pasos de peóns, os máis cativos toman conciencia de por onde se pode circular e por onde non. E o máis importante, da necesidade dun respecto mutuo entre peóns e conductores. Hai que conducir bien, hai que respetar las señales de tráfico e respetar a los peatones. Nada mellor que unha clase práctica para aprender ben a lección. Uns fan de peóns, outros de ciclistas. Agora, a pregunta máis importante, se un peón quere cruzar nun paso de cebra, que ten que facer o ciclista? Las bicis tienen que parar cuando está el semáforo en rojo y también cuando los peatones están para pasar el paso de peatones. Los que están en bici que tienen que parar cuando nosotros tenemos que cruzar. A actividade serviu tamén para memorizar as sinais de tráfico máis frecuentes, algo esencial para pequenos e maiores para evitar sobresaltos na calzada. Nós pedimoslle aos nenos que nos conten cales son as máis importantes. Eles aseguran que son Las de stop, la de paso de peatones y el semáforo y la rotonda. Tras a actividade, os nenos volven para clase como ven dun xeito seguro, coa lección ben aprendida.